¡Que vote a policía! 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 Ni siquiera fueron capaces de eso. Onte, cando chegamos á reunión, o primeiro que fala é Uso. E dice, onte non falamos como comité, falamos como Uso. Lo hubieran hecho desde el principio, sin engañar. Despois de aí foron todos os demais. Aí salimos, se asustamos vamos a acabar. Xo tiñamos por dado, que non se ponían con nosotros, pero aí se acabou. Presentaron unhas alegacións que se circularon por aí, que parecen moi bonitas no papel, pero xa sabían que non iban a aceptar nada deso, simplemente foi para lavarse a cara. E aceptan a proposta da Xunta, sin máis. Sí, para nós parece non suficiente, un tras outro.